que xa en vida lle axudaban. Había tamén moitas solteiras. Hoxe en día quedan poucos artesáns, pero aquí en Santiago ainda topamos algúns, como os acibacheiros. Malia que a aceptación da muller no mundo artesanal e gremial non era plena, na Idade Media xa había donas acibacheiras. As viúvas, como vimos antes, eran maioría en moitas actividades artesanais. Pois ben, aquí en Santiago tiñan igualdade de dereito no gremio dos acibacheiros. Senón, escoiten o que dicían as ordenanzas do gremio de 1443. Ordenamos que calquera muller de dito oficio que estiver viúva posa gozar de dito oficio e comprar e vender. Iso sí, podían perder parte desos dereitos se volvían casar, a non ser que o fixeran cun home do gremio. Resumindo, no campo na Idade Media traballaban tanto os homes como as mulleres. Nas cidades, os homes traballaban maioritariamente no gremio de artesáns. As mulleres facíano nos mercados ou na servidume. Os homes eran os cabezas de familia e as mulleres encargábanse da casa e de criar os fillos. A guerra era tarefa dos homes e se estes tiñan que acudir á chamada das armas, a muller pasaba a ocupar o posto de cabeza de familia. Na costa, as mulleres sempre tiveron tamén ocupacións específicas, á parte de coidar a casa e a familia. Unha función típica era o da venda de peixe. En canto o barco chegaba ao porto, os mariñeiros descargábano e desde ese momento desentendíanse del. Era a muller quen tiña que vendelo, ben en lonxas, ben indo de aldea en aldea para trocalo por cartos ou por produtos agrícolas. Isto convertía na dona dos cartos, tamén da despensa. O home só interviña se se trataba de compras maiores, da casa ou dunha horta. Se quedaba viúva, que era algo moi común, a muller da costa sufría un maior desamparo económico e social, porque a súa fonte de ingresos e a súa posición social dependía maioritariamente do que pescaba o seu marido. Unha das actividades máis destacadas da muller mariñeira foi o cosido e o arranxo das redes. Hoxe segue habendo redeiras como estas de Rianxo. O caso é que a partir do século XIX a muller mariñeira comezou a ter gran protagonismo no inicio do proceso fabril. Primeiro coa salga e despois coa conserva. E foi tamén na costa, e no século XIX, cando se implantou a fábrica con maior número de mulleres traballando nela, a fábrica de tabacos. Diso trátanos a seguinte historia. Maruxa Pantín vive nunha humilde casa mariñeira do Portiño, na Coruña. Os dous fillos que ten durmen mentras ela escoita unha carta que lle leu un veciño. Daquela, menos do 5% das galegas sabían ler. A carta é do seu home que xa hai 2 anos que emigrou a Arxentina e as novas non son boas, non manda cartos. Maruxa terá que volver ir mañá á fábrica de tabacos para ver se por fin lle dan un traballo. Por medio dun familiar, leva meses tratando de conseguir un posto na fábrica e non é doado. De todos os xeitos, vai no intentar de novo. O caso de Maruxa é o dunha viúva de vivos. Como definiu Rosalía de Castro, aqueles milleiros de mulleres que tiveron que enfrontarse ás dificultades de sacar adiante unha familia sen a axuda do home. A emigración masiva do século XIX, que foi maioritariamente masculina, fixo que se feminizase o traballo, tanto no agro como nas poucas fábricas que había. Nesta fábrica de tabacos da Coruña deixaron parte das súas vidas algunhas daquelas viúvas de vivos. Maruxa conseguiu finalmente e grazas á axuda do seu familiar entrar na fábrica. Colocárona no taller de desveado, un dos labores máis duros. Entre as moreas de fardos de tabaco, a súa ocupación consiste en separar a bea da folla. Non era unha tarefa de precisión, senón sobre todo de aguante físico. Realizábase nunhas condicións hixiénicas moi precarias. A mestra de taller fíxase especialmente nas mans de Maruxa. Leva poucos días e quere controlala. Hai que traballar a bo ritmo e non son tolerables unhas mans lentas.
As donas constituíron unha forza insustituíble no tardío e lento proceso de industrialización en Galicia. As cigarreiras coruñesas formaron o maior colectivo de obreiras de toda Galicia reunidas nunha soa fábrica. A mediados do 19 chegaron a traballar nela 4.000 mulleres, casadas como Maruxa, viúvas e unha porcentaxe alta de solteiras. Era moi frecuente a presenza de varios membros dunha mesma familia. Ás veces coincidían ata 3 xeracións. Algunhas entraban aos 9 ou 10 anos e permanecían na fábrica ata despois dos 70. Non foi ata 1908 cando se prohibiu o traballo a menores de 16 anos. A maioría das obreiras non sabían ler e procedían de barrios da Coruña e do rural. As xornadas de traballo no 19 eran extensísimas. Non se cobraba por horas, senón por traballo feito. Entrábase ás 7 da mañá, pero non había hora de saída. Os salarios que recibían as mulleres por facer o mesmo traballo cos homes eran bastante inferiores. Entre un terzo e a metade do que recibían eles. Estaba claro, a sustitución do traballo masculino polo feminino tiña unha finalidade basicamente económica, a de reducir os custos de produción. Sindicalmente, as cigarreiras non se organizaron ata 1916, pero antes contaron con sociedades de solidaridade e protagonizaron motíns e folgas diversas. En todo caso, houbo que esperar ao século XX para que as cigarreiras conseguiran avances importantes nas melloras das súas condicións laborais. Estamos na Casa Museo da escritora Emilia Pardo Bazán. Ela reflectiu con mestría o ambiente da fábrica de tabacos na súa novela La Tribuna, protagonizada por unha cigarreira, Amparo. A novela translucía unha crítica contra a situación daquelas obreiras, pero nela, dona Emilia apuntaba algo do que as mulleres xa empezaban a tomar conciencia. O feito de que cobrar un salario lles daba certa independencia con respecto a aquelas que dependían totalmente dos homes. Senón, escoiten o que escribía na Tribuna. Outra causa para que Amparo se reconciliase de todo coa fábrica foi o feito de atoparse en certo modo emancipada e fora da patria potestade desde o seu ingreso. Maruxa, a nosa protagonista, debeu sentir de algún xeito ese alento de independencia ao cobrar o seu primeiro salario. Con eses cartos había algúns asuntos urxentes que atender na casa, pero ela xa estaba pensando en gañar máis para mercar uns zapatos. Era o seu pequeno soño. Esta escultura é unha homenaxe ás traballadoras da fábrica de tabacos daqui da Coruña que, como no caso de Maruxa, foron das primeiras obreiras da industria galega. Ben, xa vimos que o traballo das mulleres foi e segue sendo imprescindible tanto no agro como nas fábricas. Pero as mulleres tiverono moito máis complicado no mundo intelectual. No século XIX, a pluma, como a espada, seguían sendo instrumentos masculinos, símbolos de poder. A muller ilustrada era un perigo e unha rareza. A orde burguesa consagraba o papel da muller na casa e asignáballe 3 roles: o de ser boa filla, esposa fiel e nai amante. Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán e Concepción Arenal foron 3 mulleres excepcionais e pioneiras que desafiaron no século XIX esta orde burguesa. As 3 reclamaron a educación como instrumento fundamental para mellorar a condición do sexo feminino. Unha educación limitada daquela ás señoritas de clase media e alta. En realidade, ata o século XX a muller non entrou de forma xeral no sistema educativo coa extensión das escolas primarias e a implantación en 1909 da coeducación nestes centros de ensino. De todos os xeitos, en 1920, fronte ao 65% de homes alfabetizados, había só un 36% de mulleres que sabía ler e escribir. Os índices máis baixos dábanse entre a poboación rural. O acceso feminino á educación foi unido á incorporación da muller a ese ámbito como mestra. Os estudos de maxisterio permitíronlles a moitas galegas introducirse na vida laboral cun estatus diferente ao do mundo das fábricas e con maior prestixio social. As mulleres entraron no ensino como alumnas e case ao mesmo tempo como mestras. Diso vai a nosa última historia.
dunha mestra de mestras nun período especialmente positivo para o avance dos dereitos da muller, a Segunda